Galegos no Mundo visita a cidade máis europea de Estados Unidos. Con carácter acolledor, Boston é un centro mundial de investigación en biomedicina, ensinanza e tecnoloxía. Aquí está a Universidade de Harvard, o metro máis antigo de América, os Boston Celtics e galegos. Un feixe de galegos para mosarnos esta cidade tan bonita. Benvidos a Boston. Agora nos atopamos no famoso barco do Boston Tea Party, que onde se orixinou o motín do té que desencadenou a independencia dos Estados Unidos. ¡Pasa! Esta é unha vila que se chama Provincetown, é a coñecida Vila Gay, e aquí son moitísimo máis abertos se cabe, e podedes ver polas rúas xente sen camiseta, con unhas pintas moi gays, moi gays. Ahora estamos no campus de Harvard. Mónica, tú tes Facebook? Quen non ten Facebook? Bueno, pues aquí neste edificio empezou todo, ¿no? Mark Zuckerberg é onde pues, empezou a argallar cos temas de Facebook. Outro sitio máis para facerse fotos en Boston é este. Ademais de películas, tamén se fixeron series. A famosísima, mítica Cheers, que foi inspirada nesta entrada deste bar. Todos os fines de semana temos unhas festas e que poñen as cartas aos amplos para boa sorte de todos os comerciantes. E tamén hai bandas, sí. Yolanda está en Boston cunha bolsa de estudos para completar a súa formación como enxeñeira de telecomunicacións. Ela e o seu mozo da carreira acaban de casar e os dous están investigando para mellorar os sistemas de seguridade dos aeroportos. Que tal, Yolanda? Hola, Mónica, benvida a Boston. Son Yolanda, de San Fede de Caselas, levo en Boston 2 anos e son enxeñeira de telecomunicacións. Estamos nos xardíns públicos de Boston, concretamente nos Lagos dos Cisnes. Como podes ver, teñen uns barquiños que imitan cisnes e que son do século XIX, van a pedais. E ti como acabas en Boston? Chegou unha oferta de aquí que non pudemos rechazar, unha beca para estudiar un máster en Estados Unidos, e para cá nos vimos, collemos o avión e aquí estamos eu máis o meu marido. De onde é o marido? Asturiano. Bueno, Asturiano. e que fai? El é enxeñeiro de telecomunicacións como a min, pero xa ten a tesis feita, ele ten unha beca postdoc aquí. Nos estamos a intentar desenvolver un novo sistema para a seguridade en aeroportos basado tamén en ondas milimétricas. Non son rayos X, entón non producen radiacións, son en teoría inocuas para o corpo humano. E que tal a cidade? Gustache? A miña cidade encántame. Sí. Cando cheguei a América tiña medo de decir que non me vou adaptar a unha cidade tan grande, onde vou eu, que son de Salceda de Caselas. Pero a cidade encántame, é moi fácil vivir aquí, a xente moi amable, axúdache en todo o que necesites. É moi cara? É moi cara. O apartamento, a casa onde vives, vais todo só aí. E os viaxes a España son moi caros tamén desde aquí. Estamos máis ou menos lonxe, e cada vez que queres ir a Caseña, un pellizquiño que se vai. Estamos indo 2 veces o ano. Unha en Nadal, outra en Brán. Mais ou menos vaise curando a morriña con esos 2 viaxiños. Porque canto pagas por o piso, moito? Bueno, que iso sí. Estamos pagando ahora mismo $1.800, que son sobre 1.600, 1.500 euros. E de canto é a bolsa? A min paganme sobre $2.000 o mes, pero a bolsa tamén inclúe as asignaturas do máster. Cada asignatura son sobre $5.000. Carai. Mais o seguro médico tamén. Entón, en total, son sobre $60.000, $70.000 o ano. É unha oferta que non se podía rechazar. En Boston gravaronse un montón de series e películas, incluída a película, unha das películas, das miñas películas favoritas, que é O indomable Will Hunting. Ben Affleck e Matt Damon son os dos de Boston, entón gravaron o que les coñecían. Sale a Universidade de Harvard, sale o TI, o metro de Boston, que é o metro máis antigo de América. Concretamente, a charla entre Robbie Williams e Matt Damon, ese momento da película, foi gravada neste banco, coa estatua de George Washington detrás e o laguiño que tiñamos antes diante. Galegos no Mundo, welcome to Boston. Pois nesta esquiniña do parque están a mamá pata cos seus 8 parruliños, que está basado no libro de Make Walk for Ducklings, é un libro ambientado en Boston, dunha mamá pata cos parruliños que van por Boston e teñen que cruzar a calle, así que todos os nenos veñen aquí a sacar fotos cos parruliños.
Outro sitio máis para facerse fotos en Boston é este. Ademais de películas, tamén se fixeron series. A famosísima, mítica Cheers, que foi inspirada nesta entrada deste bar. Imos tomar algo. A que están xogando? Están xogando o softball, que é moi parecido ao béisbol, pero non é exactamente béisbol. Que diferencia hai? En lugar de tirar a pelota, aquí simplemente a lanzan hacia arriba, é unha pelota máis grande, os bates son máis longos tamén, é máis fácil para darlle a pelota, porque no béisbol vai moi rápido todo. Ti faz algún deporte aquí? Eu fago balonmán, facía balonmán en España, e o primeiro que fixen ao chegar a Boston foi buscar un equipo de balonmán para poder xogar, e topei. Temos un equipo que é unha mezcla todo de culturas. Somos españoles, uruguayos, xente de Ucrania, de Líbano. É como unha pequena familia de xente migrante en Boston. Agora íbamos comer ao Quincy Market, a ver se podemos para a Clan Chowder. Galegos no mundo, bienvenidos a Quincy Market. Comer entón? Vamos a probar a Clan Chowder, que é a sopa típica de aquí de Boston. É unha sopa espesa de almejas que tamén levan uns anaquiños de patata e algúns tamén lle botan bacon. Aquí sirven dentro do bolo de pan, botan a sopa e ti levaste así o teu bolo de pan cheiño de sopa. E canto custa? $8 esta boliña para comer. Aí vamos. Canta calorías xunta aí ou que? Aquí co frío que fai hoxe, senta de perlas. Si, frío é irónico, non? Aproveite. Moi boa. Os americanos non se sentan a comer unha hora como facemos nós. Eles veñen aquí, collen calquera cousa, en 15 minutos están comidos. Este é o Quincy Market, que era o antigo mercado de Boston. Cando cerraron os mercados, convertíronos nun centro turístico. O Quincy está cheo de sitios solo para comer, e no norte, no south, usano para tendas, hai todo tipo de tendas. Yoli, que fai? Pois é un espectáculo de escapismo, parece a min. Estamos na plaza do Quincy Market e como esta é unha zona tan turística, algo sempre podes topar aquí. Pois temos o Foyne Hall, que era un mercado incluso anterior ao Quincy Market. Este foi o primeiro mercado de Boston. Mira, hai moitas cousas que facer en Boston para divertirse. Non é a festa de discotecas e pubs que hai en España, porque aquí é muitísimo máis caro. Entón, máis ben quedas en casa de algún amigo, vas a casa dun, vas a casa de outro, como pasamos o noso tempo por aquí. Unha boda, Yoli. Sí, parece que hai unha boda hoxe en Copley Place. Esta é a Plaza Copley, que é onde está a Biblioteca Pública de Boston, que é a máis antiga do país, e agora mesmo é a terceira máis grande tamén. E no outro lado da plaza está John Hancock Tower, que é o edificio máis alto do estado de Massachusetts, e ao lado a Trinity Church. A ti onde casaches? Eu casei en España, este mismo ano, ademais, hai uns mesiños. Mira, outra boda. Temos outra boda diante do Trinity Church. Aquí algunhas bodas non acaban do todo ben, porque a noiva é a que elixe os traxes das damas de honor e elas teñen que pagalos. Entón, se a noiva te elixe algo que non che gusta, te fastidiar, pagar e ir, e senón, adiós amizade. Pois seguimos en Copley. Aquí é onde chega a Maratón de Boston, que xa era unha das maratóns máis famosas do mundo, e desgraciadamente fíxose máis famosa este ano por todo o tema dos atentados. Aquí vamos a toparnos con outra galega, con Brenda, que é atleta. Hola, Brenda. Hola, que tal? Brenda, ti estabas aquí entón, na maratón?
Non, eu non estaba na universidade que estudo en arquitectura en Missouri. Levo xa 4 anos. Recrutáronme, bueno, o motivo porque estou aquí para competir no equipo de atletismo da universidade e ademais para estudar arquitectura que neste país se pode compatibilizar moi ben os estudos e o deporte, que en cambio en España nunca podería facelo. De onde es? Son de Ferrol, xa me vine aquí con 17 anos. Pero entón competías xa alá? Sí, levaba xa moitos anos competindo en España, como dende os 8 anos que empecé de moi rapaziña ata agora. E agora que quedarías aquí ou acabarás a carreira profesional alá? Eu penso que tal e como están as cousas agora mesmo, que a experiencia que teño aquí probablemente quede por aquí, pero nunca se sabe. Quédame ainda un ano máis para terminar a carreira e xa veremos. Bueno, Brenda, pois que teñas moita sorte na tua carreira. Bueno, moitas gracias. Un saludo a familia e nada, eu vou correr agora, vale? Veña. Chao, Brenda. Chao. Pois nada, agora imos toparnos con meu home. Aquí o tendes, no bar. Hola. Pues este é o meu home, chamase Borja e de Gijón. Hola, Borja. ¿Qué tal? Borja, ¿qué pasa aquí? Yo soy investigador, ahora mismo estoy investigando cosas relacionadas con seguridad en aeropuertos y cosas así, en una universidad aquí en el centro de Boston. E como vos coñecestes? Coñecémonos na facultade, estudiamos os dous Enxeñería de Telecomunicacións e Vigo, entre clase, café, coñecémonos. E para canto ides quedar aquí? Un ano máis, quizáis 2, non hai nada seguro, pero bueno. Ahora mesmo volver a España é un pouco complicado. A idea é volver a Europa, polo menos estar máis cerca da casa. Bueno, pues foi un placer coñecervos. Saúdo a toda a miña familia e amigos e os nenos da Bandera Salceda e as nenas de balonmán. Veña, moita sorte, chao! O vigués David Lago rematou os seus estudos de telecomunicacións e decidiu montar unha empresa pola súa conta en Estados Unidos. Despois casou cunha americana e xa leva ano e medio vivindo nunha das zonas máis interesantes de Boston, o South End. Bos días, David. Bos días, galegos. Benvidos a Boston. Son David e son de Vigo. Levo aquí ano e medio en Boston e acabo de montar a miña primeira empresa aquí. Este é un barrio moi bonito, verdad? Parece bonito. Pois ten a súa historia. Fai algúns anos, algunhas décadas, foi considerado un dos peores barrios de Boston e, de feito, a xente regalaba os pisos casi e ninguén os quería comprar porque era unha zona con moito crime, moita pobreza e unha das frases típicas que solían decir aquí era como non estudies e non fagas vais a acabar no South End vivindo nun deses apartamentos. Esa era a historia que se contaba deste barrio antes aquí. E que pasou? Hubo unha afluencia moi grande de gays a este barrio que empezaron a montar pois un dos máis famosos restaurantes de moito estilo, tendas moi fashion nesta área. Empezaron a rehabilitar moito todos estes pisos de aquí e agora é considerada pois unha das zonas ben para vivir en Boston. O sea que cambiaron moitísimo as cousas. E a ti regalaron ese piso? Sí, foi casi regalado. Eu estou alquilando, pero para que vos fagades unha idea, o piso que vamos a ver agora aí creo que está valorado a última vez que se vendeu por $400,000. Carai. E iso, un apartamento dentro dunha destas casas, que ni siquiera é a casa entera. O sea, que imagínate de regalaros a... E canto pagas? Pois de alquiler estamos pagando como uns 2.000 euros. E o piso é, pois, ídolo ver agora, pero aí en metros cuadrados debe ser como unos 65. Este é o piso. Subide. Está a miña muller preparándose para ir a traballar. Esta é Tiffany, a miña muller. Hola. Tiffany, esta é Mónica. Mucho gusto. Igualmente. Fala galego? Non, sabe decir graciñas, sabe un pouco de español. De español sí que sabe un pouquiño. Pero estivo alá en Galicia? Sí, estuvimos en octubre para a boda da miña irmá. Estuvimos unha semana e sí que coñece un pouco Galicia. Gustouche? Sí, mucho. Que che gustou? La comida. Ai, a comida. Ufo. E como vos coñecestes? Pois por internet. Hai unha destas páxinas de contactos. Eu, cando vine aquí a Boston, o primeiro que pensei é, sen coñecer a nadie aquí,
É moi difícil empezar a coñecer a xente nova. Eu sempre pensei dos sitios estos de internet pois, é para desesperados. Pero aquí é moi típico, aquí moita xente faz. Entón, o que fixen é, non teño nada que perder, voume apuntar. Estuve coñecendo a diferente xente e cando coñecín a ela, a primeira cita estivemos 6 horas nunha cafetería tomando cervezas e charlando. E cando volvín ao traballo sempre me preguntaban como foi a do outro día? Cando tiven a cita con Tiffany, cheguei ao traballo e dixen acabo de atopar a miña muller. E isto é verdade. E entonces casamos. Bueno, pues non queremos entreter a máis. Oh. Chao. Chao. Esta é a oficina. O apartamento vendéronos como ten unha habitación e media, e esta é a media da habitación. Aquí é onde temos pois o ordenador, onde eu poño a bicicleta e temos os armarios para guardar como as maletas de viaxe e todo eso. Que é a empresa? A empresa é consultoría, é de programación e consultoría de negocio. Este é o salón. Tocas o piano? Eu toco piano, eu estudiei piano cando era xove e agora estou intentando retomalo. Compreino hace, un mes e pico e non, se me vais preguntar se podo facer unha demostración, a resposta é non, todavía non teño suficiente confianza. E agora, como con este calor non se para, imos de excursión cara ao sur. Tell the story, this life had many shades. I'd wake up every morning and before I'd start each day I'd take a drag from last night's cigarette that smoldered in its tray. Down a little something. David, fixemos unha viaxe no tempo? Pois sí, estamos aquí na vila de Plymouth. Aquí, esta é unha recreación de cando chegaron os primeiros colonos aquí. E así é como eles estaban cando atoparon aquí os nativos que estaban aquí a vivir. E de feito, iso é o que deu paso logo á Acción de Gracias, porque os nativos aquí creo que xuntaranse como 90 e derenlle pois a colleita significando que os aceptaban con eles e foi bastante amigable, non hubo loita nen nada así. E esta así é como vivían. No, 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 my heart is fast and cannot disentangle. Good morning. Good morning. How are you doing? Well enough, and yourself? Good. What are you doing? Here you see I am plating of garlic. Nice. It's come from the garden. Ti falas moi ben inglés, É que gustaba moito o inglés, vía moitas películas en inglés, tratando de velas en subtítulos, e así vais como ablandando a orella un pouco. E agora, vivindo aquí, estando casado cunha americana, ou aprendes inglés ou aprendes inglés. E podes falar cos pilgrims que chegaron aquí hai mil... Co seu inglés, que é moi difícil. Thank you very much. Have a nice day. Galegos no mundo, welcome to Plymouth. Aquí estamos na outra réplica do poblado. Esta é a tribu chamada Wampanoag. Is that correct? Wampanoag? Wampanoag. Wampanoag. Aquí, pois, como vedes, ele está cociñando cos ingredientes típicos que tiñen aquí, o maíz, e tamén, basicamente, viven do pescado, que tamén o pescan eles. E aquí podemos ver cales eran as canoas típicas, que as que pescaban eles. Isto é moi interesante porque é o proceso co que se facían. Imos a preguntar aquí como os fan. Hi. How do you actually make these? What are the name of the canoes? Mushoons. We take a green tree, very fresh, and then we light fires on top, and the process of burning loosens up the wood, and then we lightly scrape it away. Que o que fan é van quemando madeira e van rascando para vaciala, pero que ao mesmo tempo que se calenta a madeira, os aceites da madeira van permeando o resto e faen a mellor po auga. Ti vas a traballar en coche? Sí, eu teño que facer, pois en kilómetros son como 100 kilómetros ida e 100 kilómetros volta todos os días. Lévame como unha hora ou así. Bueno, agora vamos a botar gasolina aquí, que en comparación con España é moito máis barata. Unha das cosas que máis me costou aquí cando cheguei é a diferencia entre as medidas, porque aquí
pois ten os galóns e as millas e as temperaturas en Fahrenheit, moitas veces que non sabes exactamente de que estás a falar. Pois acabamos de encher o depósito por pouco máis de 30 euros o cambio. E agora andimos? Pois agora vamos ao Cape Cod, que é onde veranean os ricos de Boston. Pois estamos agora en Hyannis, que é un sitio típico de veraneo para xente de Boston, especialmente a xente de moita pasta. Entre eles, os que veñen veranear aquí é a familia de Kennedy, ou menos os que quedan deles. E as praias aquí que tal son? Fuches? Pois fun algunhas, non é por facer patria, pero non teñen nin comparación cos que temos en Galicia. Nin comparación, especialmente arena, nin comparación. Welcome to Provincetown and welcome to Galegos no Mundo. Que vila máis colorida, onde estamos? Pois sí, chegamos ao final do noso viaxe ao cabo. Esta é unha vila que se chama P-Town, Provincetown. Aquí é onde viñeron despois de ir a Plymouth. Houbo unha serie de xente que se veu para aquí porque aparentemente o pescado era moito mellor. E entre eles hai moita inmigración portuguesa, como podedes ver nas bandeiras que hai por aí alante. Tamén outra característica desta vila moi importante é que quizás por que é máis coñecida aquí é porque é a coñecida Vila Gay. Aquí tamén, como no meu barrio, tamén hai moitísima xente que vive aquí, moitísima cultura gay, e aquí son moitísimo máis abertos se cabe, e podedes ver polas rúas xente sen camiseta, con unhas pintas moi gays, moi gays. Galegos no Mundo. Welcome to Provincetown. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get... E cal é o teu motivo principal para vir a Boston? Pois o motivo principal foi o traballo. Eu vin a oportunidade de vir por aquí, intentar crear a miña empresa. O futuro profesional, polo menos para min, é moitísimo máis interesante aquí que o que pode ser en España. É un pouco triste, pero é a verdade. Ese foi o principal motivo. Pois agora non podemos deixar esta cidade da costa sen facer unha cousa. Isto é o que en Galicia, aquí chamanlle lobster, que a traducción sería langosta, pero en Galicia chamámoslle bogavante. Creo que a traducción sería o bogavante. E tamén temos as ameixas fritidas, que tamén son moi típicas de aquí. Mira, non botas de menos que se lleu a empanada. Pois vou dicir unha cousa. Precisamente, como nos cocinamos na casa, mañá ou pasado mañá imos facer empanada na nosa casa e posiblemente imos acompañar con un bo albariño, porque eu xa coñezo un par de tendas aquí que venden albariño e tampouco é moi caro. Pois veña, atacalle aí, que non te morda. Que mellor maneira de terminar o programa aquí que, como Provincetown é un cabo e temos esta praia, pois aquí podemos rematar perfectamente o programa. Bueno, cando te veremos por Vigo? Pois en decembro. Decembro vou a celebrar a segunda parte da boda coa familia en Vigo, así que ata despois de Navidades non nos veis por aí. Veña, pois moita sorte aos dous e moita felicidade. Pois moitas gracias. Chao. Ata logo! María leva desde os 24 anos fora de Galicia. Primeiro en Manchester, despois en Londres e agora en Estados Unidos, sempre con traballos relacionados coa arte. Agora é directora de marketing da Sociedade de Arquitectos de Boston, a nosa guía ideal para pasear polo centro da cidade e os seus emblemáticos edificios. Hola, María! Hola, Galicia, benvidos a Boston. Son María, son de Santiago, levo casi 4 meses en Boston e son a directora de marketing da Sociedade de Arquitectos de Boston. María, que sitio tan bonito para traballar, Sí, a verdade é que sí, que teño moita sorte. O que máis me gusta desta sala
é a escaleira verde, que se construiu dunha peza e que, vamos, é o símbolo da galería. Como conseguiches este traballo? Pois mira, estaba en Londres, estaba bastante contenta, pero o meu marido máis eu sempre quixemos mudarnos para Boston porque a calidade de vida era moitísimo mellor. Entón, vin este traballo na website, mandei o meu currículum e non esperaba que me chamaran, porque como estaba en Londres, pero me chamaron, e aquí estou. O meu marido é de Vermont, que é outro estado de Estados Unidos que está ao lado, está como a 3 horas de aquí. A Sociedade de Arquitectos de Boston encárgase de coidar un pouco dos seus membros. Fúndase a través das contribucións de casi 4.000 membros. E o que facemos é contribuir á promoción do deseño de arquitectura. Tamén unha das funcións principais é que os arquitectos americanos teñen que conseguir unha serie de créditos ao ano para seguir sendo legalmente arquitectos. E nos organizamos sesións para que eles consigan estes créditos. E tamén teñen espacios de reunión, como vedes aquí, onde poden organizar comités e outra serie de reunións. Bueno, este espazo casualmente é un centro para a promoción de exhibicións de deseño e arquitectura e curiosamente a exposición actual estivo comisionada polo meu marido. Scott, ven aquí, que te presente. Hi, Scott. Hi. Hola, ¿cómo estás? Fala galego ou español? Non, desafortunadamente non. What is your favorite word in Galician language? Do you remember? You know, you have a favorite word. Bo. Bo. Polo menos sabe iso. Polo menos sabe iso. É un bo comezo. Sí. Yeah. Very good beginning. Esco é o comisario desta exposición que se chama Reprogramar a cidade, oportunidades para a infraestructura urbana. É unha exhibición que presenta exemplos de moitas cidades do mundo, como Londres, Los Ángeles, Boston incluso, onde infraestructura urbana se reprogramou para ter funcións diferentes ao seu función originaria, como no caso deste parquímetro de Boston, que foi doado polo Concello de Boston. Normalmente, os parquímetros producen tickets para que ti poidas aparcar o coche na cidade. Neste caso, o que produce é unha especie de ticket que te conta unha serie de incidencias que se reportaron por unha serie de residentes de Boston e o Concello responde dicindo arranxeino o día 14 de xullo ás 6 p.m. da tarde. E como que traballades xuntos? Cando decidimos mudarnos a Boston, el xa tiña esta exposición que a conseguiu, creo que o ano pasado, e eu pedín o traballo de directora de marketing na galería e dixen, bueno, pues a ver si pasa, non? E unha vez que xa me deron o traballo, pues xa dixen, mira, o comisario de exposicións é o meu marido. Quedaron así un pouco abaneando, pero vaya, non lles importou. Bueno, pues encantada de coñecerte. Nice to meet you. E agora onde imos? Agora imos a coñecer un pouco da arquitectura de Boston. Estamos na zona financeira de Boston. Se vos fixades, os edificios teñen moitas esquinas, moitos ángulos, porque cando te promoven, consigues unha oficina con esquina. Están moi cotizadas, entón. Moito, moito. Así teñen abondo. E iso que é? Pois mira, este é un recordo dun proxecto de planificación urbana que se chama Big Dig, a arteria subterránea de Boston, e que consistiu en soterrar todas as autoestradas por debaixo. E esa zona xardiñada sustituiu a esa ex-Calec Street de autoestradas. Vou ensinar a miña arquitectura favorita de Boston, que é o Art Deco. Aquí temos o antigo edificio de Telefónica e ali ao fondo o antigo edificio de Correos. Como vedes, as xanelas están organizadas en canais verticais que che fan mirar para arriba para que admires a altura e a grandiosidade do Arte Deco. Mira, pois agora imos ver a Old State House, que é o edificio máis antigo de Boston, e aquí se promulgou a independencia dos Estados Unidos no ano 1776. Xa vedes que contraste a arquitectura na zona. E agora imos ver a Casa do Concello. Before they set you free, they take a branding iron.
in the shape of M for manslaughter. Put into a fire till it's red hot. Take it out of the fire, put it right to your thumb, burning the flesh, forever marking you. Aquí tedes outro exemplo de estilo arquitectónico, o brutalismo, e a Casa do Concello. A min, personalmente, gustame moito, moita xente o odia, pero bueno, é o meu favorito. Mira, ti onde estabas cando os atentados da maratón? Pois estaba vendo o maratón en Newton. A última hora, o meu marido e máis eu decidimos non ir a Copley, onde pasou todo, e fomos a Newton. E mira que decisión de última hora, sabes? Porque Newton que queda fora da cidade? Sí, está fora. Eu vivo en Waltham, está como a 30 minutos de Waltham en coche. Se cando viches? E cando me dixeu, isto é unha película, isto é real, a verdade é que foi super impactante, porque claro, un día tan bonito, con tanta a xente super positiva, e sempre, sabes, animando os corredores, e ver eso parecía como... Ao principio pensábamos que era un incendio. Pois estamos na zona que se chama Innovation District, Distrito de Innovación, que atraiu ou está atraindo a moitas empresas dedicadas ás novas tecnoloxías. É o centro como máis cool da cidade. Agora imos ir a visitar o Boston Tea Party, ese barquiño que está aí. Galegos no mundo, welcome to Boston. Huzzah! Bueno, agora nos atopamos no famoso barco do Boston Tea Party, que onde se orixinou o motín do té, porque subiron as tasas do té, estaban un pouco enfadados por ese motivo, e foi o primeiro alto de rebeldía que desencadenou a Revolución Americana e a independencia dos Estados Unidos. E vamos a recrear o momento cando tiraron o té ao mar. Hi! Good day, good day. What's your name? Maria. Welcome aboard, Maria. Thank you. You ready you. to destroy some tea? Absolutely. Tis well, tis yes. well. Now, do you want to pay the king's taxes? No. Oh, indeed. Well, then lift high the tea chest. Okay. And upon the count of 3, we're going to dump the tea into the sea. Huzzah! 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 Ese era o grito de guerra revolucionario de cando tiraron o té ao mar. Thank you very much. Very well, very well. Godspeed. Estamos na zona do Porto Deportivo de Boston e aquí detrás temos o ICA, que é o Instituto de Arte Contemporánea de Boston. A mí me interesa moitísimo o mundo da arte, traballei dende que me marchei de Santiago en Manchester 6 anos nun museo de cultura urbana, despois en Londres vivín outros casi 7 anos traballando na Royal Academy e agora o que realmente fago está asociado coas artes porque a arquitectura é unha forma de arte. Levas moito tempo fora da casa, desde cando? Sí, como dende do ano 2000, 13 anos xa. E agora como vas facer para ir? Estás máis longe? Xa, pois como mínimo 2 veces ao ano, senón 3. Tens que aforrar aí? Sí, claro, cada día, sí, cada mes hai sempre un remanente aí para comprar o billete. Sí, me gusta. E que están facendo aquí? Pois mira, están facendo deporte, yoga, pilates, o que se chama LBT. Creo que son clases gratuitas, porque a xente realmente se coida, é moi saludable nesta cidade. E faz deporte? Sí, vou ao gimnasio e últimamente estou na casa, collo un vídeo e a primeira hora da mañá, cando estou medio morta, non sei se estou viva ou morta, fago media hora de exercicio para despertarme, que me levanto ás 5:30 da mañá. Carai! Tes o aeroporto moi cerca. Ai, sí, ainda podo ir a nado. Sí, ese é o aeroporto Logan, que é o que onde teño que ir en setembro cando vaya para a casiña, e se pode ir en barco, ademais. E aí temos diante nosa unha imaxe moi, a mí me encanta do skyline de Boston, da zona financeira. Vamos, agora está caendo sol por, e así, eu penso que é unha escena moi bonita da cidade. É moi paseable Boston, non? Sí, xa viches que paseamos todo o rato e non precisamos de transporte público, así que unha cidade bastante europea. Bueno, María, hora de despedirnos. Xa, que pena, paseino moi ben, moitísimas gracias por vir. Gracias a ti por enseñarnos a cidade. Moitas gracias, sí. E de momento que quedas aquí, ou? Sí, claro, hombre, levo que solamente 4 meses, estou moi contenta, e a non ser que arranxades o país en 2 meses, entón daquela mellor penso volver, pero mentres tanto quedo aquí. Bueno, pois nada, vémonos por alá, entón. Vale, vémonos no Reis en Santiago, e moitos bicos a miña familia. Chao. Hasta logo, chao.
Despois de estar traballando varios anos fora de Galicia, Emilio aceptou a oferta da súa empresa de mudarse a Boston. Colleu a súa familia e os seus fillos, comezaron unha nova vida e xa levan case un ano vivindo en Cambridge, un dos centros mundiais da docencia, a investigación e a tecnoloxía. Que tal, Emilio? Hola, galegos, benvindos a Boston. Son Emilio de Moaña, levo aquí en Boston casi un ano e traballo de coordinador do centro de soporte dunha empresa de software. Onde estamos? Estamos en Cambridge, ao pé do río Charles, onde destaca o Prudential e tamén o J. Hancock, que son os edificios máis grandes de Boston. Aquí enfrente é onde temos as oficinas onde traballo eu. Estamos tamén na zona do campus do MIT, do MIT, e despois toda esta zona para atrás están pois todo empresas de tecnoloxía, de software como Google, como Microsoft e tamén empresas de biotecnoloxía. E ti por que viñeches aquí? Pois ofreceronme a oportunidade de vir para coordinar o centro de soporte. Damos soporte a países de Latinoamérica. Pensábamos na casa que a posibilidade de ter os fillos a estudiar inglés e tal era unha boa oportunidade. E onde vives? Vivo na zona de Cambridge, cerca de Harvard. É moi caro? Bastante caro. Agora estamos no campus de Harvard. Estamos concretamente no Harvard Yale, que é o centro da universidade, que estamos rodeados polos diferentes residencias de estudiantes. É moi caro? Sí, a partir de 50.000 euros, pois estudiar, residencia e tal, ¿no? Mónica, tú tes Facebook? Quen non ten Facebook? Bueno, pois aquí neste edificio empezou todo, ¿no? Mark Zuckerberg é onde pois empezou a argallar cos temas de Facebook. Bueno, as comunicacións hoxe en día permítenos falar e estar máis próximos coa familia. Ti como te comunicas cos teus? Facemos videoconferencias, pois unha ou dúas veces por semana, así mantemos o contacto. E cantas veces vas alá, a Moaña? Levo aquí case un ano e vou ir dentro de pouco para a casa de novo. Sí. Pois esta é a figura de John Harvard, que é o que lle dá nome á universidade, ¿no? Porque foi o primeiro benefactor da universidade en sí. Unha das tradicións aquí é que a xente ven e coloca a man no pé de Harvard e tirase unha foto. Este edificio tan impresionante? Pois este edificio é parte da biblioteca de Harvard, ¿no? É a biblioteca académica máis grande de Estados Unidos. E ti onde estudaches? Eu estudiei en Pontevedra, un pouco diferente daqui. Bueno. Está ben. Que estudaches? Enfermería. E como acabas en software? Bueno, cando acabei a carreira, como non había moitas opcións de traballo na casa, pois fun a traballar a Madrid, e ali unha das primeiras entrevistas que me fixeron foi unha empresa de software, unha empresa australiana que buscaba médicos e enfermeiros con experiencia, ¿no? Entón, a súa filosofía era que é máis fácil a un médico, un enfermeiro con gusto para a informática, pois enseñar a funcionar e como se traballa co seu sistema, a un informático terlle que enseñar o que é un hospital. Onde estamos? Estamos en Harvard Square, un dos puntos máis céntricos de Cambridge, ¿no? E ti cando non traballas tes tempo para sair, divertirte? Teño dois fillos pequenos, mas sempre se intenta facer alguna coisa aparte de traballar. A mí o que máis me gusta é o tema do básquet, así que intentamos ir de vez en cuando a ver algún partido dos Boston Celtics. Sí, fuches? Sí. E como é? É un espectáculo, é increíble. É verdad que a NBA é superior ou non? Sí, en todo. E ti faz algún deporte? Eu fago remo. Faz remo? Sí. Facía en España fai un tempo e ao chegar aquí a Boston e ver as condicións que hai do río, pois decidín voltar a remar. E aquí que trayectoria tes? Pois aquí empecé este ano, cando cheguei, pronto, pois fixense a 3 campeonatos e gañei varias probas. E onde destras? Aquí ao pé do río Charles, se queredes podemos ir hasta ali a ver o club.
Este é o meu club de remo que é onde vimos a entrenar todos os días, non? Pois, a primeira hora da mañá. A que hora? Pois normalmente ás 5:30. Ás 5 da mañán? Sí. Como a xente ten que entrar a traballar ás 8, 8:30, pois dá tempo de facer 2 horas e media de entreno diario e ir a traballar. E cando compites? Cando tes a próxima, por exemplo? Este fin de semana. Sí? Sí. Estás preparado? Estamos preparados. Esta é a zona do edificio do Prudential Center, que é unha zona das máis caras da cidade. O parking por hora pois podes chegar a $200. Pois. $200? $200. 150 euros, máis ou menos? Sí, por aí. Que, subimos a Prudencia? Veña, vamos. Bueno, para canto tempo vas quedar en Boston? Pois polo menos temos planeado estar 1 ano ou 2 anos máis. Bueno, pois que teñes moita sorte. Foi un placer coñecerte. Vale, veña, hasta logo, galegos. Chao. Rosa Gómez é de Santa Marta de Ortigueira. Hai 22 anos veu a Boston de visita cuns amigos e xa quedou aquí. Primeiro por estudos, despois por traballo e finalmente por amor. Bos días, Rosa. Bos días, benvidos galegos. Son Rosa María, son de Santa Marta Ortigueira, levo aquí 22 anos e traballo de directora no Departamento de Gráficos de Marketing nun banco. Rosa, que sitio tan chulo, eh? Sí, este é un sitio moi bonito, moi popular. Toda a xente ven aquí para correr. Aquí se celebran o 4 de xullo, que é o Día da Independencia. Se chea moitísima xente, trae moitísima música, é un sitio precioso. Mira, ese acento que quere dicir? Que levas aquí moito tempo, ou que? Levo aquí moito tempo, levo aquí 22 anos. E por que viñeches? Vin por buscar un sitio novo, quedeime a estudiar, traballei un pouquiño, despois coñecín o meu home e xa non supe volver. Galegos do mundo, benvenuto a Boston. We'd like to know a little bit about you for our files. We'd like to help you learn to help yourself. Look around you, all you see are sympathetic eyes. Imos a deixar a bici aquí, que podemos dar un bon paseo pola cidade. Onde estamos, entón? Pois estamos no Beacon Hill. É un sitio precioso, é un sitio de moita historia, é un barrio dos máis caros de Boston. Aquí é onde viven as familias con máis cartos. E algún coñecido? Había coñecidos como o senador Ted Kennedy, que morreu. Agora tamén hai o secretario de Estado, John Kerry, e outras persoas como Uma Thurman, David Lee Roth e outra xente así no mundo artístico. Rosa, que tipo de comercio hai aquí? Os comercios de aquí son galerías de arte, antigüedades, cousiñas así que son bastante careiras. E mirade, aquí hai unha farola que é moi interesante, que todavía se alumbra con gas e ten encendidas día e noite. Pois este edificio é a casa do gobernador, Massachusetts State House. Como vedes, ten unha cúpula de ouro que é moi importante e que a cubrían cando había o mellor unha cousa de guerra para que non se podese encontrar. Aquí se fan todas as leis para o estado de Massachusetts e son tradicionalmente demócratas. O gobernador é de Valpatrick. E ti votas aquí? Aquí non podo votar porque non son americana. Non me convertín todavía, son galega.
Aquí estamos diante do TD Garden. Este é o estadio dos Boston Bruins e tamén dos Boston Celtics. Aquí se xoga o NBA, tamén se xoga hockey, comparten o estadio. Este estadio ahora se chama TD Garden, pero xa tuvo 30 nomes cambiados. O cambian dependendo de quen pon os cartos aquí. Ali hai uns edificios aos dous lados onde tamén viven algúns dos que xogan nos Celtics e tamén no Bruins. Este é o meu barrio, por fin chegamos ao Norcén. Este é un barrio italiano, está cheo de restaurantes, é moi típico, moi turista, moitas lambetadas. É máis barato que outro que vimos? É un pouquiño máis barato, pero na hora tamén é moi caro, hai que dicilo todo. Sempre está moi bullicioso, cheo de xente, non importa se é inverno ou verao, está sempre con moitísima xente. E quedache moi lonxe do traballo? Pois non, eu camiño desde aquí hasta o barrio financiero e che, pois, 15 minutos, 20 minutos, máis ou menos. Temos unhas festas no Norcén, todos os fines de semana temos unhas festas e te poñen os cartos aos santos para boa sorte de todos os comerciantes e tamén hai bandas, sí. Esta é unha parada obrigada. A xente, os turistas andan pasando por o que se chama Freedom Trail, que é o Camiño da Liberdade. Esta é a casa do Paul Revere. El instigou a revolución, empezou a independencia americana dos ingleses. Pois agora estamos no muelle. Aquí foi un punto de entrada de todos os inmigrantes, primeiro os irlandeses que chegaron, despois os italianos que ocupan todo o meu barrio e, claro, de alguna maneira tamén entrei casi por aquí, non polo barco, pero polo aire, porque máis aló é o aeroporto. Sempre hai cousas que facer en Boston. Ti que faz? Cando non traballas, que faz? Cando non estou traballando ou facendo de mamá, pois vimos aquí coas bicis, vamos aos parques, aos museos, moitas cousas que facer en Boston. E ti onde vives? Pois mira, vivo aquí moi cerquiño, se queredes podemos ir. A ver, pois entrada na miña casa, os vou presentar a miña familia. Hola. Hola, mamá. Pasade. Hola. Hola. ¿Cómo está todo? Moi ben. Sí. Este é o meu marido, Marc. Hola, Marc. A miña filla grande. Hola. A Valís, que está practicando a escritura en español. Esta é a pequeniña, Veralén. A ver, que creo que te chamas Albalís, que nome máis bonito. Está practicando escribiendo su nombre. Pois mentres contame como coñeciches a Marc. Eu conocín a Marc na rede. Somos unha parexa moi moderna. En internet? En internet. Despois coñecímonos e nos gustamos uns aos outros. E leváchelo a Galicia, xa? Sí, me gusta Galicia muchísimo y me gusta el pueblo de mis suegros mucho, también Ortigueira. Y, muy bonita y la comida, claro, no? Claro. Cando ides para? Vamos de cada 9 meses ou algo así para hai que velos a todos. Queremos que estén moi unidos cos nenos. É importante manter esa unión familiar. A ver, Albalís. Oh, wow. Todas as prácticas. Bueno, pois agora eu penso que é mellor irse para a terraza, que é moi bonito. Esta é unha vista que nos encanta para relaxarnos. E, como vos merecedes, os vamos a despedir con un poquinho de guinda. Esta guinda foi da miña bisaboa.
Trouxen aquí así de escondida un poquinho, sinto moito que eu teño que dicir na televisión, pero eu penso que vale a pena. Cantos anos ten, entón? Ten ao menos 50 anos, eu penso. A botella fíxolo a miña tía. Pois brindamos entón. Pois brindemos un poquinho. A ver, Marc. As nenas, non? No, as nenas non. Un refresco despois. E cando ides volver para lá? Volveremos nas Navidades. Para sempre non? Cando nos retiremos tamén, quizás nos retiremos ali. Veña, pois. Saúde, saúde. E moita sorte. Chao. Adiós, galegos. Adiós. Galegos no mundo, welcome to Provincetown. Galegos do mundo, bienvenidos a Quincy Market. Los esperamos cuando vengan a Boston, Massachusetts. Galegos do mundo, and welcome to the Provincetown. Bienvenidos a Harvard. Welcome, my friends, to the Boston Tea Party Ships and Museum and Galegos do Mundo.